O BNG de Boiro levará ao Parlamento a través do seu grupo parlamentario as carencias na atención primaria que se presta no municipio. Denuncian o peche un verán máis do Centro de Saúde de Cabo de Cruz, o que se lle engaden os recortes no persoal do PAC de Boiro, algo que, segundo eles, provoca unha situación insostible. Recordo que isto xa non é a primeira vez que o denunciamos, xa durante os outros anos, sobre todo na época estival, xa denunciamos a falta de persoal médico no Centro de Saúde do Cabo da Cruz, que queda sin facultativo. As persoas do Cabo da Cruz teñen que desplazarse, moitas delas con escasa mobilidade pola idade da veciñanza desa zona, ten que desplazarse aquí ao centro médico, e non é só iso, senón que aumenta aquí o número de pacientes, co que satura outra vez este punto de atención ao paciente, cando recordamos que ademais no momento don que faltan os médicos por vacacións que non se cubren. Todo isto se ve agravado ademais pola última decisión da xerencia da área de Santiago, que reduce de 2 a 1 só facultativo para este dispensario en xornada de tarde. Se manda unha comunicación escrita que ni siquiera se reuniron cos profesionais, onde lles comunican que durante o verán, cando de todos é sabido que a Boiro, a parte dos casi 20.000 veciños e veciñas que viven no concello, acuden moitas persoas a pasar aquí as vacacións, é dicir, que aumenta a poboación, non disminúe, pois que durante o verán, de luns a xoves, en vez de haber 2 médicos de tarde no PAC, vai haber un só. E ademais, comunícalle por escrito, sin ningunha reunión cos profesionais, que o personal de enfermería vai ser quen ten que realizar a triaxe, é dicir, que cando chega un paciente pola porta ten que ser enfermería o que analice que é o que lle pasa, que é o que si ten que ver o médico, si non ten que ver o médico. É dicir, parecenos un auténtico despropósito, unha burla e unha desconsideración cos profesionais. Para o BNG, todos estes recortes non veñen máis que a reflectir a política sanitaria da Xunta, de reducir as prestacións da sanidade pública en beneficio da privada.